minutos de comezar o partido. Vemos a acción, nada máis comezar ese encontro. 6 segundos. 6 segundos, exactamente. Ollo aí o erro de Belforte. En realidade, antes contámoslo perfectamente, son 7 e un pouquiño, é o que nos parece. Sempre hai... É curioso que sempre hai discusión cos cronómetros, Sí. É que tamén depende se é desde que a subía o colexiado, desde que toca o balón. E comentábamos fora de redacción, se ti preparas un partido toda a semana e chega aos 6 minutos hai un erro sacando ti, tens que cabrearte moitísimo como adestrador, Pois sí, o que pasa é que o Lugo pois é quen de superar este tipo de situacións. Sí, e iso que puido marcar o segundo o Castela con esa ocasión de Morata, pero despois chegou esta acción, gran cabezazo de Iván González, que se entran poucos, A saída dese córner, o testarazo é formidable. Sí, adiantándose a todos aí no primeiro pau. E despois chegaría xa o segundo tanto do Lugo que confirmaba a remontada, intentaba marcar Víctor Marcos, aí sen querer case que un centro, e remata Iván González novamente. Quinto gol para él, lo que levamos de Liga. E no minuto 80 chegaría o definitivo 3-1, vexan que pase de Iago, fantástico. Con Cano e Claudio Monti non desaproveita esa asistencia. Marca o 3-1, o Lugo segue de segundo empatado co Leganés a 28 puntos. O dato máis importante quizáis nesta xornada é que a distancia co quinto é aínda máis grande. Xa son 5 puntos con respecto ao Rayo Vallecano B.